claves desta obra? Falábanos dos viaductos, túneles, un pouco en xeral, cales son as claves da obra? A ver, esta obra ten dúas partes, unha parte que é en variante, que se fai con dous viaductos e un túnel de un tamaño bastante considerable, que é un tramo de 2,2 km, que é o que temos con unha execución máis avanzada. Despois temos outra parte que é unha mellora, un ensanche de mellora bastante importante da Nacional 536, que ten uns taludes moi verticales, o que se está tamén traballando nel. As claves no sentido técnico, pois o importante é avanzar rapidamente con estes dos viaductos, que son os camiños críticos da obra, e o túnel que xa está prácticamente a punto de rematarse a excavación. Despois habería que facer o revestimento, a impermeabilización e todas as instalacións do túnel. O que nos decía o delegado que é unha obra complexa para a longitude que ten, non? É unha obra complexa porque ten un montón de tipoloxías de estructuras distintas, ten un túnel, ten moitas das partes complexas da enxeñería de carreteras están nesta obra de non demasiada longitude, pero despois ten unha parte que é un ensanche mellora que tamén ten a súa complexidade, porque ten uns taludes moi verticales, está o río moi pegado á carretera e a montaña moi pegada á carretera, e hai que encaixar aí é bastante complicado de encaixar. Moi ben. O seu nome, por favor? Álvaro Rodríguez. E é o seu cargo? Eu son o xefe de carreteras de Ourense. Veña, gracias.